empecé a escribir, penso que o pouquiño de empezar a ler, foi todo, vai unha cousa da man da outra. Eu empecé a ler moi cedo, con 3 aniños, e, bueno, por sorte ou por desgracia, na miña casa sempre foron da crenza de que as videoconsolas, ese tipo de entretementos, pois que eran un pouco máis para deixalos aparte. E, bueno, aprendín que un libro podía ser o mellor amigo, e co paso do tempo, pois, quixen estar detrás e intentar chegarlle a xente coas miñas historias. Daquera penso que ese anceio de escribir responde un pouco á necesidade que temos todos de proxectarnos máis alá, de darnos a coñecer, de compartir as nosas crenzas, e de feito non hai máis que fixarse hoxe en día na proliferación inmensa que teñen os blogs en internet. Daquela, non sei, supoño que por outra banda tamén resulta un pouco fetichista o feito de ser ti o creador, de ser ti o que ten o poder de facer as cousas como ti queres, non? Porque cantas veces na vida non temos pensado como nos gustaría volver atrás no tempo e que as cousas fosen de outro xeito moi diferente ao que realmente foron. E cando escribes realmente tes o poder na túa pluma, no teu bolígrafo para facer que as cousas sexan como realmente deberon ser ou como realmente quixeron.